Unha fotografía en horizontal amósanos a un Telmo Martín sorrinte, sacando un selfie coa praia de Silgar como fondo. E a estampa coa que o Partido Popular de Sanxenxo quere rachar coa imaxe tradicional das campañas electorais. É unha foto de exterior, nunha situación cotidiá, frente a unha foto tradicional que son de estudio e suelen ser máis serias. Como podedes ver, a foto está feita en Silgar, porque aquí comenzou todo fai 100 anos. E porque agora o reto ten que ser estender o éxito turístico a todo o territorio e durante todo o ano. Nada é imposible o lema co que Martín afronta os seus quintos comicios como candidato do PP. Unha frase coa que busca marcar o rumbo dos vindeiros 4 anos. Como non nos conformamos, o mellor está por chegar. Sanxenxo pode e debe afrontar novos retos todavía máis difíciles. Retos que nos teñen que levar a seguir creando oportunidades para facilitar a creación de emprego. E se durante os próximos 4 anos Sanxenxo sabe facer as cousas ben, podrá reducir todavía máis a taxa de paro situándoa en torno ao 8%. O obxectivo principal dos populares é manter o goberno de Sanxenxo despois do 28 de maio. Tamén mellorar os resultados de 2019, aínda que o alcalde candidato é consciente de que é complicado superar a barreira dos 10 concelleiros. Iso sí, confía no equipo que leva na lista que conseguiu integrar no PP a 2 membros de SAL, o voceiro Iago Torres e a Lucía Otero. Eu creo que é unha lista integradora de persoas comprometidas con Sanxenxo e para mí lo importante es que quieran dedicarle tiempo a trabajar por Sanxenxo, é lo fundamental e lo máis básico. Están representadas todas as sensibilidades del Concello e é lo que me movió a hacer esa lista. Tras presentar a imaxe e o lema da súa campaña, Telmo Martín asegurou que o seu goberno está centrado na Semana Santa. Será despois o 11 de abril cando o PP celebre un dos actos centrais da precampaña, un almorzo informativo cos líderes de opinión da vila para presentarlles o seu proxecto.